Onde está o novo? Onde está o vello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde está a esquerda? Onde é o fastío? Onde é o prazer? Onde é a verdade? Onde é a mentira? Onde está o mal? Ola, o meu nome é Héctor Cajaraville e son o autor do libro Ricardo Carballo Calero A pegada do compromiso. Trátase dunha obra pensada para o público infantil e xuvenil, é dicir, para a súa difusión e emprego nos centros educativos de primaria e de secundaria. Nos últimos tempos, para a elaboración deste libro, fixen unha profunda prospección na obra e na vida de Carballo Calero, para coñecer o máis profundamente posible a figura da persoa homenaxeada nas letras galegas deste ano 2020. Para iso, partía da máis favorable das situacións, o meu absoluto descoñecemento sobre Carballo Calero, a súa biografía e incluso os seus traballos literarios ou académicos. Por extraño que pareza, nunca lera nada sobre el ou feito por el, e iso permitiume achegarme á persoa e ao personaxe con total liberdade e sen ningún tipo de prexuizos. Deste achegamento parte este relatorio que ten como obxectivo lanzar ideas que poidan servir para elaborar unha unidade didáctica arredor da figura de Carballo Calero. É dicir, non se trata de desenvolver unha unidade didáctica ao detalle ou unha serie de actividades esmiuzadas, senón de presentar propostas que logo se poidan concretar en actividades acaídas para cada grupo de idade ou para cada nivel educativo. Como dicía, o meu contacto coa figura de Carballo Calero partiu da maior das ignorancias. E o primeiro que me chamou a atención foi a súa intensísima biografía, onde eu imaginaba un sisudo teórico da lingua, da literatura, de vida gris e entregado aos seus labores académicos, apareceu ante min un personaxe fascinante, que tivo a fortuna, ou a desgracia, segundo o que iramos ver, de ser testemunha directa de todos os grandes acontecementos do século XX. Deste xeito, unha das primeiras propostas que se poderían lanzar alrededor da figura de Carballo Calero é establecer unha liña do tempo na que se poidan poñer en correspondencia os seus acontecementos vitais e máis os momentos trascendentais deste século trepidante tanto en Galicia como en España como no resto do mundo, o século XX. Momentos como a Primeira Guerra Mundial, a Guerra Civil, a Segunda Guerra Mundial, a dictadura franquista, a transición española, o restablecemento da democracia, todos eles ademais condicionaron para ben ou para mal a biografía de Don Ricardo. O seu nacemento en Ferrol no ano 1910, é dicir, hai 110 anos, coincide cunha etapa de bonanza da cidade departamental, daquela, aínda que agora custe crelo, unha das urbes máis puxantes da península, porto de recalada da frota británica, pero tamén da española, e en concreto o barrio de Ferrol Vello onde nace Carballo Calero era daquela un fervedoiro incesante de actividade comercial, marítima, pesqueira. E nese contexto tan efervescente e tan cosmopolita transcorre a infancia do pequeno Ricardo, primoxénito dos 6 fillos que tiveron os seus pais que tivo o matrimonio. Por que era tan importante Ferrol naquela altura? De onde lle ven o nome de cidade departamental? Para completar a actividade, por que Ferrol pasou de ser unha cidade vigorosa e florecente a converterse na actualidade nunha urbe que perde poboación, que ten os mesmos habitantes que nos anos 40 do século pasado, que é coñecida como a Detroit galega, e que ve como toda a actividade económica foxe cara a concellos veciños como Narón ou para outras cidades galegas? Sería algo sobre o que reflexionar ou sobre o que establecer unha actividade de investigación. Dando un salto no tempo, ata 1919, nese ano o pequeno Ricardo perde a súa nai, e perde a vítima da mal chamada gripe española. Neste caso poderíamos afondar en dúas cuestións distintas. Por un lado, por que a gripe do ano 1918 e seguintes foi chamada gripe española, cando en España tivo moita menos incidencia que noutros países da nosa contorna? Seguramente se trata da maior pandemia sufrida pola especie humana, cun número de vítimas mortais que oscila entre os 20 e os 40 millóns de persoas, segundo as fontes que fagan o reconto. E iso só entre os seres humanos, porque o andazo afectou tamén de forma devastadora os animais domésticos e algunha especie de animal salvaxe tamén. A partir de aí, pode establecerse unha correspondencia entre aquel período e a situación actual, é dicir, outra pandemia a nivel global que xa leva cobradas
por menos centos de miles de víctimas, xa máis dun millón seguramente, en todo o mundo, e tamén se podería facer mención a que o suceso que en maior medida condicionou a vida de Carballo Calero, a morte da súa nai e o feito de que este ano das Letras Galegas 2020 a el dedicado se desenvolva neste contexto de pandemia, non deixa de ser unha lutuosa casualidade. E non só iso, porque tras a morte da nai de Carballo Calero, o seu pai casou coa irmá desta, que tamén faleceu ao pouco tempo, de modo que podemos dicir que o pequeno Ricardo quedou orfo de nai 2 veces, e ademais en moi pouco tempo. Converteuno iso nun neno introvertido, pouco amigo de festas, serio e maduro demais para a súa idade? Seguramente sí, e seguramente tamén influíu en que aquel neno, en lugar dos xogos infantís, buscase o seu refuxio en actividades como a lectura, o teatro ou o cinema, ou mesmo na escrita, porque non hai que esquecer que as primeiras obras literarias de Carballo Calero, case todas pezas teatrais, foron escritas cando tiña 9, 10 ou 11 anos, aínda que por desgraza non se conservan, pero sí se sabe que as escribiu con esa idade. O triángulo vital de Carballo Calero establécese entre as cidades de Ferrol, a súa cidade natal, pero despois tamén Santiago de Compostela e a cidade de Lugo. Sería interesante desenvolver de maneira presencial ou virtual un roteiro por cada unha desas 3 cidades, empezando por suposto pola cidade de Ferrol. En este caso, o roteiro podería comezar pola súa casa natal, na rúa de San Francisco, o que serviría tamén para avaliar ata que punto os galegos e as galegas sabemos coidar e dignificar todas as cousas relacionadas cos nosos persoeiros máis notables, xa que a edificación ameaza derruba e non hai proxectos de rehabilitación nin sequera a partir do nomeamento de Carballo Calero como autor homenaxeado nas Letras Galegas deste ano 2020. A maiores, outras paradas ineludibles serían a Rúa da Madalena, onde se situaba a escola que asistiu o pequeno Ricardo e que estaba atendida pola profesora Dona Marina, a súa primeira profesora, e tamén o seu outro colexio, o segundo colexio, dirixido por Manuel Comellas Coimbra, que tal vez tamén tivo algo que ver no camiño literario que logo emprendeu Carballo Calero ao ser el mesmo tamén un literato, un escritor. Tamén o Teatro Jofre, por suposto, onde o xove Ricardo acudía para asistir a representacións teatrais que chegaban á cidade, pero tamén para ser espectador das proxeccións dunha arte incipiente naquela altura, o cinema. Habería que pasar así mesmo pola Praza Bella, epicentro do barrio histórico onde se criou Ricardo, e tamén polo propio concello da cidade, do que Carballo Calero foi funcionario entre os anos 1933 e 1936. Finalmente, o Centro Obreiro da Cultura, a institución probablemente máis importante no ámbito cultural no Ferrol da Segunda República e onde Carballo Calero deu os seus primeiros discursos en prol do galego e do nacionalismo. Despois falaremos tamén da vertente ideolóxica e política do autor. En 1926, cando aínda non ten 16 anos, Carballo Calero conclúe os seus estudos de bacharelato por libre, xa que en Ferrol non había instituto, e despois de presentarse aos exames en lugares como A Coruña, Lugo ou mesmo Cidade Real, está en condicións de comezar o seu ensino universitario, e ese mesmo ano de 1926 chega a Santiago para formarse de cara ao seu futuro profesional. En lugar de matricularse nunha carreira próxima á súa paixón e á súa vocación pola lingua, ou a gramática ou mesmo a historia, decide comezar a carreira de Dereito, probablemente por crer que lle daría acceso a un traballo máis estable e mellor remunerado. Desde a morte da nai de Ricardo, o pai desatende os negocios e as empresas familiares e sómese nun illamento que fai que os ingresos familiares mingüen progresivamente. Xa non é aquela familia con persoal de servizo na casa e que pode ir de vacacións no verán, e quizáis Calero elixe máis desde esta conxuntura que desde a súa propia preferencia persoal. Nos últimos tempos da secundaria pode propoñerse algunha actividade a modo de reflexión sobre a importancia que ten escoller un tipo de formación ou outra de cara ao futuro, e cales son os elementos que se deben valorar nunha decisión así. Durante toda a súa estadía nas aulas da Facultade de Dereito, Carballo Calero erixirase como representante do estudantado, primeiro como presidente da Asociación de Alumnos de Dereito e logo da Delegación Compostelá do sindicato FUE. O futuro abogado destaca pola defensa dos dereitos do alumnado, un sistema de bolsas máis xusto, a prohibición da entrada das forzas de orde na universidade e tamén por visibilizar o galego dentro e fora das aulas. Aínda que se sabe que escribiu algún texto literario no seu paso da infancia á puberdade, especialmente obras de teatro, como xa dixemos, e aínda que xa colaborara en diferentes medios de comunicación durante a súa adolescencia en Ferrol,
As primeiras publicacións de Carballo Calero coinciden co seu paso pola Universidade de Santiago. Obras poéticas, en primeiro lugar Trinitarias, publicada en 1928 en castelán, e Vieiros, do ano 1931, xa íntegramente en galego, que demostra esa deriva cara ao compromiso coa lingua propia. Aínda que Carballo Calero probou en todas as polas da literatura, e tamén doutros xéneros extraliterarios, sempre se definiu a sí mesmo como un poeta, por riba de calquera outra das súas múltiples facetas. Podería ser de interese, entón, escoller algún dos poemas de Vieiros para a súa análise na aula, deixando ben claro que son versos escritos por un rapaz galego de cidade con 15, 16 ou 17 anos, e que dan idea, calquera deles, da madurez e da fundura da lírica do xove Carballo Calero. Podería probarse tamén o desenvolvemento dun taller de escritura poética no que o alumnado elabore as súas propias composicións a partir dun tema dado ou de forma libre, ou empregar como punto de partida para ese taller un dos escasos textos de literatura infantil de Carballo Calero, o relato As pitas baixo a choiva. A época universitaria serviralle a Carballo Calero, ademais de para formarse na carreira de Dereito pola que finalmente se decantou, como vimos, tamén para entrar en contacto co mundo do galeguismo, é dicir, a defensa dos intereses de Galicia, do seu patrimonio histórico e cultural, da súa lingua e da súa presenza naquelas instancias en que se toman decisións con respecto a ela. Incorpórase con entusiasmo a institución máis relevante neste ámbito naquela época, o Seminario de Estudos Galegos, creado no ano 1923, por persoeiros como Antón Losada Diéguez, Armando Cotarelo Valledor, Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Castelao, moitos deles, por certo, integrados no denominado Grupo Nós, do que este ano, 2020, se cumpre o seu primeiro centenario. Por tanto, aproveitando a efeméride, unha parte da unidade didáctica arredor da figura de Carballo Calero podería consistir en establecer unha listaxe de persoeiros da nosa cultura, naquela época, e identificar entre eles os membros do Grupo Nós, para logo elaborar breves recensións biográficas de cada un deles, que finalmente se poñerían en común diante do resto da clase durante unha das sesións lectivas. Ademais do maxisterio dos veteranos, Carballo Calero descobre a xiña que comparte inquedanzas e angueiras cun grupo de estudantes universitarios máis ou menos da súa idade, cos que participará en todo tipo de acontecementos culturais, proxectos de investigación ou simplemente paseos e faladoiros. Entre eles, Xosé Filgueira Valverde, Antonio Fraguas, Sebastián González, Fermín Bouza Brei, Francisco Fernández del Riego, Domingo García Sabel ou Álvaro Cunqueiro. Quen foron cada un deles? Que achegas realizaron a nosa cultura ou a nosa sociedade? Podería ser tamén unha interesante actividade de investigación que poñerá o alumnado en contacto cunha serie de nomes que non os coñeceren aínda, a vos seguro, nalgún momento do seu percorrido polo ensino, volverán escoitalos e terán que afondar nas súas respectivas figuras e biografías. Ben, en 1931, Carballo Calero, con 20 anos, remata os seus estudos en Santiago e regresa ao seu Ferrol natal, desta volta acompañado pola que xa será a súa compañeira para o resto da vida, a luguesa María Ignacia Ramos, estudante de Filosofía e Letras e que tamén tiña certas inquedanzas literarias. Chegou a publicar algunha obra e tamén tiña colaboracións xornalísticas baixo o pseudónimo de María Silgar. O feito de que María Ignacia Ramos prescindise de desenvolver unha carreira literaria en Porela para se converter na compañeira de vida de Carballo Calero, na súa axudante, pode dar pé a un interesante debate sobre o papel da muller na sociedade naqueles tempos, que se podría extrapolar en gran medida ás circunstancias actuais, onde as cousas parece que mudaron enormemente, pero logo resulta que a pouco que afondamos descubrimos que non sempre é así. Cando chega a Ferrol, decide non exercer a avogacía, a profesión para a que se formara, e busca outro xeito de ganar a vida. Sabe dunhas oposicións a administrativo que convoca o Concello de Ferrol e a ela se presenta. Debido a que a súa preparación e capacidade están moi por riba do resto de aspirantes, Carballo Calero obtén as mellores cualificacións e dende o ano 1933 pasa a ser funcionario do Concello de Ferrol. Ademais desta primeira experiencia laboral, a súa segunda xeira ferrolá entre os anos 31 e 36 estará marcada por acontecementos clave entre os que podemos destacar os seguintes. No mesmo ano 1933 casa coa súa noiva María Ignacia Ramos, un matrimonio que se estenderá por máis de medio século ata a morte do autor no ano 1990.
Calero segue colaborando con diferentes medios de comunicación e publica novos títulos dentro da súa intensa produción poética. La soledad confusa no ano 1932, que será a súa última obra en castelán, e O silenzo asionllado do ano 34 xa en galego, como o resto da súa produción literaria posterior. No ano 32 inicia unha nova carreira universitaria, Filosofía e Letras, a mesma que cursara a súa muller e que vai moito máis na liña das súas paixóns e vocacións que, por suposto, o dereito. No ano 35 remata a carreira de Filosofía e Letras e empeza a pensar na posibilidade de emprender un novo camiño profesional, a docencia. En todo este período, 1931-1936, Carballo Calero visibilízase ideolóxica e políticamente máis que en ningún outro momento da súa vida, anterior e posterior. A súa vía de chegada ao mundo da política prodúcese a través da cultura, como camiño para tratar de resolver os problemas culturais de Galicia. Atopa o seu espazo no ámbito do nacionalismo e traballa para a consolidación desta corrente ideolóxica na cidade de Ferrol. Carballo Calero será un dos voceiros do Partido Galeguista na Bisbarra Ferrolá, unha formación política na que, por certo, ocupará certos cargos de relevancia, pero tamén participará en mítins, escribirá artigos de opinión, apoiará os candidatos do partido e, sobre todo, participará na redacción do anteproxecto de Estatuto para Galicia que despois, no ano 1936, será levado a Madrid para a súa aprobación por parte do Congreso. Este punto da biografía de Carballo Calero pode servir de desculpa para falar da condición de comunidade autónoma histórica que a Constitución lle outorga a Galicia e cales son as diferenzas co respecto de territorios que conforman o Estado español. Volvendo ao seu descubrimento da vocación docente tras cursar a carreira de Filosofía e Letras, Carballo Calero pide unha excedencia no Concello de Ferrol e ponse a preparar con moita intensidade as oposicións a profesor de secundaria. En xuño do ano 1936 marcha para Madrid, onde se van celebrar os exames para todo o Estado. A expectativa é votar fora de Galicia uns días, como moito unhas semanas, pero finalmente Carballo Calero non volverá a pisar terras galegas ata 5 anos despois. Que sucedeu? Pois que a Carballo Calero o golpe de Estado do 18 de xullo de 1936 e a posterior guerra civil que se desencadea, cólleno en Madrid mentre se está a presentar a esas oposicións. Ademais, xusto nos días anteriores á contenda bélica, recibe a noticia de que fora pai da súa primeira filla, Margarita, a que tardará aínda moito tempo en ver. A gran proba, unha calamidade espantosa, unha vergoña colectiva. Son maneiras en que Carballo Calero definiu aqueles anos de enfrontamento armado entre persoas do mesmo país, do mesmo lugar e ás veces da mesma familia. Contra o que outros escritores fixeron, Carballo Calero nunca quixo adozar, nin moito menos enxalzar, todo o acontecido entre os anos 36 e 39, senón que considerou sempre aquela etapa como a máis tráxica, a máis sinistra e a máis mesquiña da nosa historia. Nada máis iniciarse a guerra, Carballo Calero intégrase no batallón Félix Bárcena, do bando republicano, e participa na defensa de varios distritos madrileños. Logo é trasladado a Valencia e a Andalucía, o que ven conformar un triángulo entre Madrid, Valencia e Andalucía, similar àquel do que falábamos ao principio entre Ferrol, Santiago e Lugo. En abril de 1939, ao remate da Guerra Civil, Carballo Calero atópase na provincia de Xaén e alí é detido polas tropas nacionais vencedoras. Como centos de miles de soldados do bando republicano é conducido a prisión, no seu caso ao antigo convento de Santa Úrsula de Xaén, convertido en cadea como moitos outros lugares do mesmo tipo. Carballo Calero é condenado a morte, aínda que logo apenas se rebaixa a cadea perpetua e finalmente é sentenciado a 12 anos e un día de cárcere. Así e todo, pode considerarse un afortunado dentro daquela horrible traxedia colectiva, porque só botará preso 2 anos. En 1941, o goberno franquista ordena o seu traslado a Ferrol en condición de liberdade provisional. Eran tantos os prisioneiros daquela primeira posguerra que a dictadura era incapaz de darlles acubillo ou simplemente de garantir a súa supervivencia nas lamentables condicións hixiénicas e alimentarias en que subsistían. Así chega Carballo Calero a Ferrol en 1941, en liberdade condicional, nunhas condicións de saúde precarias, coa etiqueta de preso político e sen traballo, xa que o novo réxime eliminou a súa praza de administrativo no Concello de Ferrol. Tamén descobre que a súa casa foi rexistrada e que foi obxecto de saqueo. Os seus arquivos, a súa biblioteca, a súa correspondencia, todo desapareceu.
Debido á escasa presenza de contido sobre a Guerra Civil Española no currículo educativo, malia ser o acontecemento probablemente de maior relevancia na nosa historia recente, a partir da experiencia de Carballo Calero, pode afondarse naquel episodio trascendental do que a información a dispor do alumnado é mínima ou ás veces incluso é nula. Volvendo á biografía de Carballo Calero, a única boa noticia ao seu regreso a Ferrol, alén da propia liberdade, foi a posibilidade de coñecer 5 anos despois do seu nacemento a súa primoxénita, Margarita. O ano seguinte, 1942, a familia completarase coa chegada da segunda filla, Victoria. Son anos difíciles. Carballo Calero vese na obriga de aceptar colaboracións esporádicas en diferentes medios de comunicación ou de traballar en academias privadas para conseguir uns mínimos ingresos para ele e para a súa familia. Pese a todo, de novo pode considerarse un afortunado, porque outros pagaron a súa posición ideolóxica contraria ao franquismo coa morte, con penas de cárcere moito máis longas, ou co exilio fora de España. Carballo Calero será integrante do que se deu en chamar o exilio interior, é dicir, a posibilidade de permanecer no país, pero deixando a un lado todo relacionado coas manifestacións políticas, ideolóxicas ou de calquera outro tipo. De feito, Carballo Calero non volverá a participar en política nunca máis, nin sequera tras a transición española ou a chegada da democracia, a pesar das moitas ofertas que recibiu nese sentido. A finais da década de 1940 as cousas empezan a mellorar pouco a pouco na vida de Carballo Calero. Retoma as colaboracións nos medios de comunicación, entre eles o xornal compostelán La Noche, Faro de Vigo, a revista Vida Gallega e incluso a televisión británica, a BBC, que daquela mantiña unha emisión de programas realizados íntegramente en lingua galega. Algo que tamén podría ser materia de investigación por parte do alumnado, porque a televisión británica naquel momento tiña programas en galego, cando aquí ni siquiera tiñamos televisión. Pero o máis importante é que recupera o contacto co galeguismo anterior á Guerra Civil, co que non mantiña comunicación dende había máis de 10 anos, e que agora se aglutina arredor do Instituto Padre Sarmiento de Estudios Gallegos, herdeiro do Seminario de Estudos Galegos, pero controlado polo réxime franquista, como todo nese momento neses anos de dictadura. Así e todo, a pesar de que as cousas van mellorando, a cidade de Ferrol en que vive Carballo Calero coa súa familia non lles ofrece as posibilidades de futuro que desexan e deciden trasladarse a Lugo, terra natal da súa esposa. Unha vez alí, Carballo Calero comeza a traballar no proxecto do Colexio Fingoi, unha iniciativa do empresario e humanista Antonio Fernández López, a que Calero se incorpora como director, aínda que non pode ocupar oficialmente ou formalmente ese cargo, por ser un represaliado da ditadura franquista e estar aínda en liberdade provisional. A filosofía do Colexio Fingoi era herdeira da Institución Libre de Enseñanza, unha formación integral do alumnado nun contexto de neutralidade ideolóxica, tolerancia e respeto, cos alumnos e alumnas como protagonistas de todo o proceso formativo. Entón podería propoñerse ao mellor como actividade a busca de información sobre este proxecto pedagóxico, cando se iniciou, en que correntes se inspiraba ou se baseaba, quen foron os seus promotores, que pegada deixou no actual sistema educativo. No Colexio Fingoi, Ricardo Carballo Calero desenvolverá o seu labor de dirección do centro durante 15 anos, do 50 ao 65, un tempo no que tamén exercerá como docente, como profesor, e na súa faceta máis lembrada como coordinador ou organizador das obras teatrais representadas polo alumnado, algunhas delas da súa propia autoría. A súa paixón polo teatro, que comezara de neno naquel Teatro Jofre de Ferrol, atopa este camiño para desenvolverse dentro do ámbito da docencia ou do ensino. Unha atractiva proposta podería consistir en representar na aula algunha das obras teatrais de Carballo Calero, ou cando menos un fragmento. No meu libro Ricardo Carballo Calero, A pegada do compromiso, inclúense tamén algúns episodios da vida do autor narrados a xeito de texto teatral, o que tal vez podería servir como alternativa pola súa brevidade, pola súa sinxeleza e sobre todo porque o enfoque está pensado especificamente de cara ao lectorado infantil e xuvenil. Tamén ese mesmo ano ten lugar outro acontecemento importante na traxectoria de Carballo Calero, a fundación da editorial Galaxia, en cuxa posta en marcha participa como apoio intelectual, pois a súa situación non lle permite implicarse tamén na parte económica do proxecto. Nesta editorial publicará un dos seus ensaios de máis sona, 7 poetas galegos no ano 1955. A raíz disto, podería propoñerse unha investigación máis ou menos profunda sobre a creación da editorial Galaxia, quen foron os persoeiros que a promoveron, cal é a súa filosofía de traballo,
Cal é a súa importancia para a cultura galega despois da Guerra Civil? En 1958 é chamado a formar parte da Real Academia Galega. O seu discurso de ingreso levará por título Contribución ao estudo das fontes literarias de Rosalía de Castro. A súa autora predilecta, sen dúbida, é a que dedicará numerosos estudos ao longo da súa vida. O encargado de responder ao seu discurso vai ser Ramón Otero Pedrallo, o que constitúe para Carballo Calero unha honra multiplicada por consideralo sempre o seu mentor e o seu referente intelectual. Pouco a pouco a presión do réxime franquista cos seus represaliados vai diminuindo e na cabeza de Carballo Calero empeza a formarse a idea de concorrer de novo ás oposicións de ensino secundario que a Guerra Civil truncara 30 anos atrás. Así, en 1965, volve presentarse e aproba coa mellor nota do seu tribunal. Ten xa 54 anos. O profesor elixe como destino o Instituto Rosalía de Castro de Santiago, o Instituto Feminino da cidade. Cumpriría aquí desenvolver na aula algún debate sobre a pertinencia da segregación por sexos do alumnado, algo que daquela estaba generalizado, pero que aínda na actualidade se segue realizando, ás veces mesmo co apoio económico da administración pública. Toca, polo tanto, deixar Lugo para se instalar en Santiago, e antes de marchar da cidade das murallas, igual que fixemos en Ferrol, podemos establecer un roteiro que discorra polos lugares vinculados á figura de Carballo Calero. A estación do tren na que se despediu da súa muller no ano 36 para presentarse ás oposicións en Madrid, a igrexa de Santiago a Nova onde casou no ano 33, o colexio Fingoi aínda en activo, o Café Méndez Núñez, de cuxos faladoiros era asiduo xunto con outros persoeiros da cultura lucense, as rúas de San Roque e do Bo Xesús en que viviu, ou o Círculo das Artes onde tantas veces falou. Comeza entón a segunda etapa compostelá de Carballo Calero, e desde a súa chegada en 1965 ata 1990, data do seu pasamento, Santiago será o seu lugar de residencia, a súa cidade. Alí, o que comeza sendo un traballo docente restringido exclusivamente ao ensino secundario, vai estendéndose cara ao ámbito universitario toda vez que se lle presenta a posibilidade de impartir materias optativas de galego na universidade, na carreira de Filoloxía Románica. Bota uns anos compatibilizando ambas as docencias ata que no ano 71 se convocan as oposicións á cátedra de Lingüística e Literatura Galega, ata ese momento inexistente. E tras un longo proceso, Carballo Calero é designado o primeiro catedrático de galego da Universidade de Compostelá. É a terceira oposición que aproba na súa vida, ten xa 61 anos e cumpre, por fin, un dos seus soños de xuventude, ser profesor universitario a todos os efectos. A partir dese momento, evidentemente abandona a docencia no Instituto Rosalía de Castro e centra os seus esforzos en dignificar a presenza do galego no ámbito universitario. O primeiro do que se decata é das enormes carencias en canto a material disponible para impartir dignamente as materias da súa cátedra. Dicionarios imprecisos, bibliografías incompletas, historias da literatura sen criterio e parciais, gramáticas desfasadas. Estes dous últimos materiais, unha historia da literatura galega e unha gramática moderna, son os que máis bota en falta Carballo Calero cando empeza a impartir clases na universidade. E en lugar de agardar a que outros os elaboren, ponse el mesmo mans á obra para desenvolvelos de xeito persoal. Malia non ser lingüista de formación, os seus coñecementos de linguas e literatura permítenlle afrontar ambos os proxectos prácticamente en solitario. Así, a súa historia da literatura galega contemporánea realiza un amplo percorrido polos autores e obras desde 1808 ata 1936, con especial atención ao Rexurdimento e especialmente a Rosalía de Castro, que, como xa dixemos, para ele é a figura máis destacada da nosa literatura. A gramática elemental del gallego común nace como unha petición da editorial Galaxia de facer unha gramática con criterios científicos, algo que ata ese momento non se fixera. Carballo Calero nesa época tamén participou na redacción das primeiras normas publicadas pola Real Academia Galega para tratar de unificar o uso escrito do galego no ano 1971. Tanta actividade teórica e académica deixan pouco espazo para a creación e deste xeito as publicacións literarias de Carballo Calero prácticamente desaparecen durante as décadas dos anos 60 e 70. Agás algunha obra teatral como A farsa das zocas, a súa peza máis representada, ou O auto do prisioneiro, tamén unha obra teatral. No ano 80, con 70 anos, Carballo Calero xubílase como catedrático de Lingüística e Literatura Galega. Pero iso non quere decir que deixe de traballar. De feito, esta derradeira década da súa vida será de enorme actividade, abrindo novos camiños no seu percorrido vital
e retomando outros que por diferentes razóns deixara temporalmente a un lado. É dicir, todo un exemplo de envellecemento activo que pode ser obxecto de debate na aula, pois posiblemente o alumnado asocie xubilación con inactividade ou mesmo cunha etapa sen gratificacións persoais de ningún tipo. Carballo Calero segue asistindo diariamente ao seu despacho na Facultade de Filoloxía, nunha sorte de profesor emérito cando aínda esta figura nin sequera se creara na Universidade de Santiago. Alí se citan continuamente alumnos e alumnas que van pedir orientación, consellos académicos ou a expoñer dúbidas que o vello profesor se amosa sempre encantado de aclarar e resolver, contra a fama de antipático e atravesado que algúns lle apuxeron. Esta década de 1980 é a da recuperación da actividade literaria que deixara de lado para centrarse na súa faceta docente. Así, no xénero poético, publica novos títulos como Pretérito imperfeito, no ano 80, Futuro condicional no 82, Cantigas de amigo e outros poemas no 86 e Reticencias, xa no ano 90 en que falece. Tamén na narrativa achega un novo título, tal vez o máis exitoso da súa carreira literaria, a novela Escorpio, no ano 1987, é dicir, xa con 76 anos, e que será recoñecido co Premio da Crítica do ano seguinte, no ano 88. Continúa, ademais, co seu intenso labor ensaístico, tanto sobre a lingua, problemas da lingua galega no ano 81, da fala e da escrita no 83, do galego e da Galiza no 90, ou sobre literatura, libros e autores galegos no ano 82, letras galegas no 84, escritos sobre castelao no 84 tamén, e estudos e ensaios sobre literatura galega no ano 89. Este último período da biografía de Carballo Calero caracterízase polo distanciamento social, lingüístico e ideolóxico do galeguismo oficial, e pola súa conversión na figura máis relevante da corrente denominada reintegracionismo, que busca a aproximación entre dúas linguas irmás como son o galego e máis o portugués. Para Carballo Calero, o galego e máis o portugués, que naceu da expansión do galego cara ao sur, teñen como vía natural a súa reunificación. Calero concibe o reintegracionismo como un exercicio de coherencia coa historia, primeiro de nada, e tamén consigo mesmo e cos autores anteriores a él, como os padres Feijóo e Sarmiento, o propio Castelao. Para visibilizalo, mudou o seu apelido Carballo con B e dobre L a Carballo con V e LH, o que coincide coa grafía portuguesa a que el pretendía achegarse. Para Carballo Calero, o achegamento entre o galego e o portugués, un idioma co que forma unha unidade lingüística histórica, era a posibilidade tamén de abrirse a unha comunidade de máis de 200 millóns de persoas nos 5 continentes, a chamada lusofonía. Porén, a opción do reintegracionismo foi desbotada polas institucións encargadas de decidir o futuro da lingua, o que a Carballo Calero tamén lle supuxo quedar relegado, marxinado ou excluído de entidades, proxectos e tamén de recoñecementos ao seu traballo. Na aula pódese traballar a corrente reintegracionista a partir de algún texto do propio Carballo Calero, por exemplo un fragmento da novela Escorpio, para que o alumnado detecte cales son as diferenzas entre o galego normativo e a corrente defendida polo autor. E para exemplificar a lusofonía podemos recorrer a vídeos sobre calquera aspecto procedente do Brasil. O brasileiro é unha variante do portugués perfectamente intercomprensible con respecto ao galego, máis aínda que o propio portugués. A morte chegoulle a Carballo Calero aos 79 anos, o 25 de marzo de 1990, na cidade de Santiago, en que botara o último cuarto de século da súa vida. Mala a súa orixe ferrolá e a súa profunda vinculación con Lugo, alí tiña case toda a súa familia, Carballo Calero escolleu o cemiterio compostelán de Boisaca como lugar onde descansan os seus restos. Queda por establecer un roteiro que poña en relación a cidade de Santiago de Compostela cun dos seus habitantes máis ilustres, un compostelán máis malia non ter nacido alí. O percorrido podería empezar polas rúas da Fonte de San Miguel, o tránsito dos gramáticos á Cibechería ou a Troia, onde se localizaban as pensións en que Carballo Calero viviu durante os seus anos universitarios. Non pode faltar tampouco a Carreira do Conde, onde viviu dende o ano 1965 ata o seu falecemento no ano 90, e onde se erixiu unha escultura na súa homenaxe. O Instituto Rosalía de Castro e a Facultade de Filoloxía daquela na Praza de Mazarelos, en que impartiu clases, o bar Derby en que asistía aos faladoiros das grandes figuras do galeguismo, o paseo da Ferradura na Alameda, por onde paseaba cos seus compañeiros de estudos e de inquedanzas, a sede do Seminario de Estudos Galegos en Fonseca e, finalmente, a súa sepultura no cemiterio de Boisaca.
Despois da morte de Carballo Calero, a súa figura seguiu presente en moitos sentidos, en moitos ámbitos e por moi diferentes motivos. É a pegada do compromiso a que eu me refería no título dese libro que escribín en torno á súa figura, e que se pode notar en cuestións como as seguintes: reedición das súas obras literarias e académicas, publicación de libros que tratan a súa vida e obra, inauguración de rúas co seu nome en lugares como Ferrol, Santiago, Lugo, pero tamén Ourense, Carballo, Narón, Arteixo, nomeamento como fillo ilustre de Galicia por parte do Parlamento Galego no ano 1996, celebración de diferentes actos de homenaxe, nomeadamente o Simposio Ricardo Carballo Calero, Memoria do Século, no ano 2000, e as xornadas Ricardo Carballo Calero, Ciencia, Literatura e Nación do ano 2010, e, por suposto, a concesión das letras galegas neste ano 2020 en que todo é diferente a calquera outro ano. E xa para rematar, outra forma de estar presente que pode dar moito xogo na aula, a utilización dos versos de Carballo Calero como base para composicións musicais. E aquí podemos encontrar, literalmente, de todo. Teño unha dor de Dous na fronteira, da que tamén hai unha versión de Carme Penín, Cando xa non te ame, de José Carballito, Un cabelo de anxo, de Alfredo González, Pra vos a verdade, de Uxía Pedreira, Pido tal vez, tamén de Uxía Pedreira, pero con Marful neste caso, Salterio de Fingoi, de Xoán Curiel, María Silencio, de A miña embala, e Non sei se matei, de Ruxe Ruxe, da que tamén hai unha versión do grupo Lavazada. E finalmente, neste ano 2020, o proxecto Musicando Carballo Calero, que desenvolveron a GAL e máis a Radio Galega, e que contou coa participación de case 80 grupos e solistas que fixeron a súa versión musical de algún dos textos de Carballo Calero. Non hai tempo para máis, aínda que unha figura tan poliédrica e tan complexa como a de Carballo Calero ben podería dar para moitas outras propostas e moitas outras actividades. As que a min me pareceron pertinentes e acaídas chegaron ata aquí. Moitas grazas pola vosa atención, unha aperta moi grande e ata vernos. Onde está o novo? Onde está o vello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde está a esquerda?